continuo. Boas noites, gracias por contar con nós, os trovadores. Hoxe me estreno eu, Daniela Semián, teño o placer de estrenarnos coa ronda de trovadores. Bueno, un placer estar en esta vila tan bonita. Pueblo non, vila. Sí, en galego parece ser, me enseñó unha profesora de galego que non se pode decir pobo. Pobo se refiere a xente, pobo galego. Se dice vila, cidade, sei que, non? Digo moi bonito porque tivemos a oportunidade de ver unha posta de sol preciosa, inigualable, e lle quitamos fotos. Esperamos volver moitas veces. Moitas gracias por contar con nós. Continuamos con un tema que popularizou un cantautor galego que chama Xoan Rubio, ali da nosa zona. Este tema que chaman Catro Vellos Mariñeiros e lo conoce todo. Moitas gracias.